Dende o Concello de Poio fan un balance máis que positivo da Festa do Mar que o pasado domingo pechou as portas desta 18ª edición. Se calcula que o número de persoas que pasaron por a carpa gastronómica foron de 33.000 persoas, máis ou menos unha cifra moi parecida ou moi similar á do ano anterior, durante os 5 días, e a título así de estadística, decir que o 30% das persoas que pasaron por esta carpa gastronómica eran da provincia de Pontevedra e o 70% restante eran do Estado español ou incluso fora del, un 6% fora do Estado español, o que quere dicir que é unha festa que atrae moitísimo a xente que nos ven a visitar, non? É que é unha festa xa moi conocida fora do que é o ámbito de Pontevedra e incluso fora do que é o noso país en toda Galicia. Unha festa onde os produtos máis vendidos foron... Os produtos máis vendidos desta mostra gastronómica tampouco son sorpresas. As ameixas, que era a ameixa babosa da ría de Pontevedra, mercada directamente na lonxa de Campelo, xa mercada directamente ás 3 cofradías da ría de Pontevedra, que venden a través da lonxa, e tamén os mexilóns e o polvo. Pero non é ninguna sorpresa. En todas as festas gastronómicas que facemos da Festa do Mar soen ser as máis vendidas. O Concello conseguiu unha recadación similar á do ano pasado, 53.000 euros. Con todo, dentro do Concello queren agradecer a colaboración da Asociación Armadiña Rock e tamén a organización do Encontro de Embarcacións Tradicionais, xa que o éxito desta festa se debe en boa medida tamén a estes eventos. E dentro do Festival Armadiña Rock agardan que a agresión sexual que sufriu unha moza de 20 anos, un feito que denuncian e condenan, non empañe o civismo que se respirou durante a celebración deste festival. E nós, sobre todo, ahora, queremos recalcar eso. O Festival Armadiña Rock creo que foi un exemplo de civismo de todo o público que viu por culpa dun desalmado. Non vamos a empañar, por aquí pasaron cerca de 25-27.000 persoas en 2 días. Estamos falando de unha afluencia moi importante e iso que tampouco nos gustaría nin que se vira empañada, evidentemente ten a súa gravidade e todos o sabedes que nós creo que actuamos rápidos, fomos contundentes e así temos que serlo tanto por parte da administración pública como pola nosa parte, pero que non se vira empañado que foi discurrir o festival que realmente non é a realidade do propio festival. O festival foi un festival moi tranquilo no que prácticamente non houve ninguna incidencia. Dentro do Concello, a súa vez, deixaron claro unha vez máis que queren comezar co expediente co fin de que esta festa sexa declarada Festa de Interese Turístico en Galicia.